Nas vindeiras semanas, Rianxo será o escenario perfecto para dar a coñecer a realidade que están a vivir nos países árabes. Chega a vila o próximo 25 de setembro a Mal en Ruta, un ciclo de cine euroárabe que se alongará durante 4 días. E a través de cine vimos que é unha maneira moi sinxela, atractiva, para poder que o cidadano visualiza un pouco o que está pasando en Oriente Medio. A Fundación Aranguanei Puente de Culturas comezou fai 35 anos, pero o seu obxectivo segue sendo o mesmo. Os palestinos loitamos, como todos os pobres del mundo, por a liberdade, porque Castelao, por encima, cando tuvo que emigrar, le faltou a él e a moitos galegos ese dereito. E ele loitou desde fora, e como eu loito tamén desde fora por os dereitos dos povos, todos. El palestino, porque é meu. Non é a primeira vez que Rianxo serve de altofalante para darlle voz ao pobo de Palestina. Nesta ocasión tamén quixeron formar parte do festival para romper, din, con todos os estereotipos. E digo que é un placer sumarnos a esta iniciativa de Amal, un programa, un festival que intenta amosar desde a Galicia o que é a realidade pois tamén do mundo árabe e do mundo palestino. Poderase desfrutar de 4 películas e 2 documentais que poñen de manifesto as similitudes entre diferentes povos. Os problemas cotiáns, ao fin e ao cabo, son dunha nai con 3 fillos nun apartamento, un pai e un fillo, a distintos camiños na vida que queremos seguir que nos achegan e nos fan ver que tampouco somos tan diferentes, que a realidade cotiá ven sendo a mesma para todos. O ciclo de cine terá lugar no Auditorio Municipal de Rianxo. Comenzará o vindeiro 25 de setembro e rematará o día 28. A entrada é de balde.